A arte fai caer as barreiras que ao home separan dos demais homes e da vida universal, escribiu Evaristo de Sela no caderno número 2 do cárcere de Caldas de Reis, o 1/1/37. Ben sei que a luz da memoria ha de ser un ruído humano ás veces incómodo, mais necesario para facer as paces co pasado. Aínda son abondas as presenzas que permanecen no limiar do esquecemento, chamando á porta da xustiza con grandes iniciais, nomes que merecen estar nos versos dos poetas, aves que son patrimonio e debemos ir censando. Non podemos esquecer aquelas noites que baixaban asustadas, ateigadas de nenos e nenas da miseria, de nais desacougadas, de patrias imposibles, de piratas, incendios, lazaretos, fusilamentos e campos de concentración. Hoxe, restituídas ao seu estado máis puro, San Simón e San Antón forman o corpo dun auténtico rabel con carabillas de buxo que ten por mastro unha ponte. Ese rabel que aparece nas cantigas de Alfonso X no pórtico da Gloria da Catedral Compostelá. Converteuse xa na caixa de resonancia destes premios xerais do que significan para a literatura galega. Figúraseme que Mendiño, Xoán de Cangas, Martín Códax estarán, malia os terremotos provocados polos verdadeiros ensimismados, máis felices porque Xerais decidiu que a festa dos premios se celebre aquí por sexto ano consecutivo, nesta illa rescatada, protexida e rehabilitada. Xa temos Insua para a intimidade. San Simón e San Antón volven ser lugar para as citas de amor á palabra e ao ser humano. Dende este peirao comezarán a travesía dúas novas gamelas rumbo á vida, rumbo aos lectores e lectoras. E a ti, Merlín, que en principio te chamaches Ambrosio pola túa condición de inmortal, reitéroche a miña gratitude por colaborares no rescate das ausencias e ocupares leires que estiveron en forzoso barbeito moito tempo, demasiado tempo. Grazas por encheres este noso planeta tantas veces maltratado de seducción, de misterio, de aventura, de deliciosas historias que non teñen outra censura máis alá da calidade ética e estética, e que hoxe habitan no imaginario de milleiros de nenas e nenos de diferentes xeracións. Tamén quero nomear, sexan homes ou mulleres, aos contacontos espontáneos da miña infancia, aos editores, aos comerciais, aos libreiros, aos bibliotecarios, aos ilustradores, aos investigadores, aos axentes de animación cultural, aos lectores e a cantos antes de nós houberon de facer coma a anguía, depositando os seus ovos despois dun longo e penoso percorrido, entregando a propia vida tan xenerosamente. Grazas a Rosalía, a Castelao, a Bóveda e a tantos outros, eu podo escribir e falar na miña lingua. Hoxe, reparo nas palabras recuperadas, rechouchío, rebeldía, dignidade, que como rosiñas nos valados se me van aparecendo por mor do seu legado útil e de cantos coma eles están connosco. Merlín, ti que coñeces os segredos dos silencios, pinta con tinta permanente a fala que herdamos dos nosos devanceiros para que ninguén nos borre en calquera recuncho do planeta no que nos atopemos a luz retroactiva da memoria e así poidamos seguir aprendendo e soñando o mundo. Líbranos definitivamente dos eclipses dos días escuros, das albas de mentira e de discursos de auga bendita en cestos de limbio. Queremos solsticios de luz, sen salvaxes pexas nos cabalos do monte, sen incendios provocados, sen corvos mariños de chapapote, sen emigrantes oprimidos, sen traficantes de palabras, sen traficantes, sen ditadores que sementen o terror, sen terroristas, sen violencia de xénero, sen violencia. Inunda os océanos e a terra toda dunha luz potente de verbas ateigadas de verdade, que nos nutran de cordura e de tenrura, de respecto e de afecto, de xustiza sen días de sol frío. E, sobre todo, pídoche que sigas a contribuir en devolvernos a fábula rota para que nunha explosión de xúbilo individualmente poidamos recuperar esas sereas da alma que son os soños que por dereito nos pertencen. Ti, Merlín, que es quen de proxectar os desexos no futuro, empuña esa espada de prata 25 anos máis, e outros 25 máis, e outros 25, e ao chegar a 1000, ti que te alimentas da ambrosía, ese néctar dos deuses, conta xa por primaveras. Saúde, Casimiro.